Bueno, estamos con Isa, ¿qué tal, cómo estás? Buenos días a todos. Que nos vai contar trucazos, non o perdan, para quentar a nosa casa sen arruinarnos, Isa. Para que non nos marche esa caloriña, verdade? Outro día mantiñamos o fungo aí, o mofo, a raya, hoxe imos manter a caloriña na casa. Veña, entón, como illala do frío? Claro, como illala é como detectar se realmente a nosa casa temos ben illada ou non. Mirade, o primeiro truco que vos diría é prendemos unha vela tan sinxelo como isto e achegámola á ventá, ás portas, porque ás veces non somos conscientes de que por aí hai unha corriente. Ti, claro, se lle achegas isto e corre o aire, a chama xa ves tremer. Entón, eso está che indicando que por aí temos unha corriente. Claro, que facemos? As corrientes realmente poden baixar ata 3 graus a sensación térmica da habitación. Que pasada. Claro, entón, eso tamén fai que a calefacción tire máis e consumas máis. O máis rápido, efectivo e económico son os burletes. Como este, por exemplo, este é un burlete de portas para poñer debaixo da porta, entón ti despois cérrala e queda isto hermético. Por aí se evitas esas correntes. Moi ben. E tamén os hai de ventana e adhesivos incluso. Se non é este mesmo, pois son adhesivos, tiriñas adhesivas que ti colocas de arredor da ventana e xa che evita esa corriente. Moi importante. Despois traemos outro, mira, co papel burbulla de sempre, que digo, hai que gardar. Cando che ven o paquete á casa, ti garda a burbulla. Eu son das co gardo tamén, non caixón. Este, mirade, é moi simpático porque eu teño donde tendo a roupa dame un patio de luces, entón eu aí teño unha galería grande que dis, claro, así os días de frío ven moito frío e esa sensación térmica que comentamos, sabes, nótala moito máis. Entón, tomamos a medida da ventá e podemos cortar un cachiño deste papel así de burbulla e o que imos facer é, mirade, cun auga, aquí só temos auga hoxe, botamos un pouquiño de auga na ventana, nada máis, e pola parte lisa pegamos o papel burbulla, así isto vai facer como un mini aislante. Entón, esa sensación térmica non a perdemos tanto, sabes? Bueno, é como a que garda máis a caloriña neste ambiente. Eu teño así no patio, xa vos digo, nesa galería que me dá o patio onde tendo a roupa, a burbulla vai para dentro e faiche dun mini aislante. Os veciños xa non me ven, ali para dentro. Non, dos por un totalmente, encántame. Estou, efectivamente, que esa sensación térmica non me abandoe e teño máis na casa. Despois, os radiadores, o mesmo. Claro, eso, con radiadores, como maximizamos o seu efecto? Con aluminio. Sí? O papel de aluminio este é de forma caseira. Xa existen, de feito, mira, panéis reflectantes de aluminio, especiais para poñer detrás dos radiadores. Porque, claro, a calor ven cara adiante, obviamente, a do radiador, pero en torno ao 50 ou 60% tamén vai pérdese pola parede, porque a parede, claro, é que está para fora, para o exterior, dependendo do illamento como sexa. Claro, se a parede che dá rúa peor. Claro, aí está. Entón, eso, pois mismo, cun cartón, podémoslo así forrar co aluminio, quedaríanos, imagínate, así un panel, e poñémolo por detrás do radiador. Entón, isto realmente vai nos afectar en torno, mira, un 5 ou un 10% do aforramento de calefacción. Que me dis, que no recibo, claro. É no recibo, claro, porque eso é esa sensación térmica que volve para dentro. Este nótalo de repente, Que pasada. Porque ten a calefacción posta. Claro, é iso que se perde para esa parede fría posterior, de repente xa che ven para dentro. Pois nada, todos a copiar este truquiño. Moi ben. Despois, que máis vos... Mira, da humidade que falábamos este día, eso do mofo, Bueno, por certo, unha cousa que escoitei que se me acaba de vir á cabeza, o de forrar os pés con papel albal. Xa me olvidaba, Rocío, efectivamente. Estámoslo vendo moito. Pero a ver, Isa, isto é así. A ver, porque ten este poder tamén, de que acumula aí a caloriña dentro, non? É que mira, porque que ahora están as redes cheas de xente facendo isto. Tapando os pés, tal cual. Pero isto é efectivo ou non? Ti fórralo, bueno, teño que probalo aínda, pero sabes que, mirade, eu teletraballo moito na casa e estou seguido sentada ali no radiador. O próximo día digo vos se funciona efectivo ou non. Vale, perfecto. Porque, a ver, estás a salir que parada... Non é verdade, cando estás moito rato co ordenador ou tal, os pés quédanse xeados. Entón, hai que probar isto. Mira, din que van moi ben tamén por culpa das inflamacións e da fastia plantar. Cando che doi aí a planta do pé, sabes que ten ese poder de, manterche aquí a zona quentiña, pois tipo o teu calcetín, pola tua zapatilliña, e estás aí quente.
que vai moi ben. Pois nada, haberá que probar o papel albal. Habrá que probalo, máis outro invento. máis truquiños. Despois, mirade, trucos así máis xerais. Bueno, traio aquí este que é un temporizador para poñerlle o radiador. Isto tamén é moi importante. Ás veces andámonos movendo da casa, bueno, típico, que a mí me dicía miña nai sempre, se non vas ali non abra a porta. Claro, eso tamén é moi importante. Se hai zonas da casa nas que non estemos, pois mantémola cerradiña, entón así non nos enfría o resto. E despois estes temporizadores, xa che digo, ti enchufas aquí o radiador, se é eléctrico, vaya, e aquí levas o horario e polas horas que non fai falta ter a calefacción prendida todo o día. Todo o día, non. E, por certo, non. cal dirías que é a temperatura óptima para ter na casa, para forrar e para estar ao mesmo tempo ben? A ver, eu calculo que os 19 graus, en 19 graus, máis na nosa casa sempre temos a 19. Eu ás veces digo a miña nai subía aí a 20, que me fai un pouco de falta. Home, depende, obviamente, pero bueno, eso, 19, 20 graus xa se está ben, E despois temos aquí estas cousiñas, mira, que queiras ou non apantallan moito, porque ti tes o suelo cerámico ou de plaqueta, non? A plaqueta de toda a vida, ou terrazo, pois poñemos unhas alfombriñas, queiras ou non eses suelos, tamén ao final esa sensación térmica cara arriba, de frío. O sea, que paga pena por alfombriñas. Poñer unhas alfombras, sí, nestes tempos de frío, e cortinas longas, así cortinas de gordiñas, de paño. As cortinas nas ventás, agora no inverno, paran de algún xeito frío ou non? Home, sí, apantallan moito, é o mesmo que dicimos, igual que baixar a persiana, cando ten a calefacción posta. Eu baixo as persianas sempre da casa. E canto tempo ventilamos en inverno? Pouquiño. Hai que ventilar sempre, xa o decíamos o outro día con mofo. Os viruxes, pero 5-10 minutiños, non fai falta tamén ter aí medio día aberto, porque entón a verdad que xa perdeches esa forza, esa caloriña que tes. Pero abrimos, ventilamos un momentiño que corra o aire, volvemos a cerrar. E todas estas cousiñas apantallan moito. Despois decíavos, o último, se temos tempo, verdad? Un vasiño de auga. Por que o traio aquí? Porque, a ver, ás veces é verdad que estamos na casa e se hai humidade, a sensación térmica fría é maior. Entón é como que tes frío todo o tempo. Bueno, poñemos un vasiño de auga aí preto, bueno, no chan, eu chitero preto da ventana, e imos esperar un pouco a ver como reacciona, media hora, unha hora. Se o vaso de auga por aquí xa xera condensación e que realmente tes humidade, entón, dis, bueno, pois hai que ir con estes medios que temos xa, mercar un deshumificador ou xa acondicionar a casa. Tal cual, acondicionar. Cos fungos, esas cousas. Sí, efectivamente, revisar todo isto que estamos comentando estes días con esta ola de frío e dis, bueno, pois teñolle que poñer remedio. Pois Isa Villanueva, moitas grazas como sempre, poremos en práctica todos os teus truquiños. Grazas, Isa.